Recuperar os grandes nomes para os concertos da Festa do Albariño. Esta é a proposta que lanzan dende o Partido Popular. Dende a formación consideran que nos últimos anos Cambados perdeu o seu papel de referente na contorna. O novo goberno non foi capaz de recuperar pois esa identidade de Cambados, verdad? E esa proyección que tiña Cambados internacionalmente. E iso están aproveitando outros concellos. Sabemos que Sanxenxo está xa anunciando un concerto durante 20 ou 21 días con grandes nombres. Segundo explicou Aragunde, a formación falou estes días con representantes de artistas internacionais. Hoxe presentou unha selección de 10 nomes, entre eles gente de zona, Morat, Juanes, Carlos Baute, Bustamante, Chenoa ou The Pretenders. Todos eles estarían dispoñibles para actuar en Cambados nas datas do Albariño. Esos grandes concertos como Maná, Alejandro Sanz, Chayanne, Juanes, Julio Iglesias, etcétera, eses nombres, pois o que fixeron foi traer unha economía boa para Cambados e mellorar pois os comerciantes, os hosteleros, pois a súa facturación. A contratación de 4 destes grupos non suporía, segundo Luís Aragunde, deixar de lado as formacións locais, senón buscar outras fórmulas para a súa promoción. Nos entendemos, e o que facíamos era coller estes grupos locales e que actuasen de teloneros pois de outros artistas internacionalmente coñecidos. Nós se coñemos un grupo local e o poñemos de telonero 3/4 de hora antes da actuación principal ou protagonista do Albariño diante de 8.000 ou 10.000 personas, ese grupo local vai coller unha proyección e vai a ser máis coñecido que de outro xeito. O alcaldable popular tamén explicou que a contratación de nomes internacionais non suporía facer os concertos de pago de xeito xeralizado, aínda que recoñeceu que nalgúns casos podería cobrarse entrada, iso sí, con prezos axustados e accesibles para os veciños.